Bos días a todas e a todos. Desde outro día que tuvemos aquí unhas jornadas onde a variedade de enfoques diferentes, desde a Mancomunidade queremos respetar os enfoques que dan as persoas que veñan, ou as que viñeron ou as que veñan a partir de agora, porque este tipo de charlas informativas ou formativas queremos que sean, no tempo, non? Queremos, informar do que hai para que a xente se entere, para que a xente decida despois e para que a xente, digamos, vexa no monte pois un servizo que pode ser importante para todas e todos. Contamos aquí con Jorge Cubela, o alcalde de Cerro de Cotobade, que tamén nos botou unha man neste resurgimento da Mancomunidade de Montes de Cerro de Cotobade. Estamos arrancando. El outro día me acordo que decía de que non desanimaros porque sempre cando unha cousa está un pouco apaciguada e tal, as persoas que estamos a veces nas movidas, que algúns dos que estades presentes, Fernando tamén, tamén o alcalde, que lóxicamente ten que presar por todos os temas do Concello, pois a veces, te colles así unha desilusión, pero a ilusión é seguir traballando, seguir fomentando e saber que o monte é moi importante para todas e todos. Nada máis, deixo con o alcalde e despois xa comeza Fernando coa súa exposición sobre as comunidades enerxéticas como estaba previsto, vale? Moi ben. Bueno, pois gracias, Ernesto. Sabedes, hoxe as circunstancias son distintas aos do outro día, pero é o que hai. Así que pido disculpas se pode causar unha molestia. E nada, o que dicía outro día, que tamén participei na recepción e na benvida, felicitar a Mancomunidade pois, por resucitala de alguna forma, e sobre todo, despois destes anos latentes onde non hubo actividade e despois de algunhas experiencias que non foron, durante moito tránsito a súa convivencia, pois, eu creo que é unha boa noticia para o Concello e para as comunidades de montes que pode haber unha organización supra que as poida unir e, que valga para sumar sinerxias, coñecer experiencias e, sobre todo, nun mesmo Concello que o que debe aunar, non? As forzas de todo o mundo e todo iso. Eu, como sempre, con todo o mundo, colaboración por diante. Ademais, hoxe que as ponencias do outro día me parecían moi interesantes, pois hoxe ainda máis, porque a verdade é que o modelo de comunidade enerxética, que é un modelo que se vai a sentar pouco a pouco, as institucións, as administracións, cada día pois están afondando nas políticas públicas nesta materia. Temos un exemplo fundamental na provincia que é Buchabade, aí pois Fernando fixeron unha labor impresionante os veciños, as institucións teñen personal, teñen medios, as comunidades de montes non teñen tanto, as asociacións tampouco, polo tanto ten moitísimo mérito. Nos aquí no Concello temos conseguido unha subvención con fondos europeos para facer unha comunidade enerxética coa Xunta de Galicia, coa Diputación estamos impulsando dúas nos edificios públicos dos 3 núcleos principais onde os hai, e sei o que costa e o que dá de traballo e demais, así que, a partir de certo tempo vas a empezar a rular por todas as fines de semana por aí, porque che van a pedir. E despois, tamén con Antonio, que é un home con o que preside unha asociación coa que tamén colaboramos moito a través de distintos proxectos da Xunta de Galicia, coa Asociación Forestal de Galicia, e polo tanto, eu creo que foi un acerto contar hoxe con estas dúas ponencias. E por a miña parte nada máis, hoxe os protagonistas sodes vos, e felicitarvos, e xa sabedes que o que dixen outro día, no que podamos colaborar, pois aí estaremos, dentro do Concello, para impulsar todas as medidas que podamos levar a cabo entre ambas as partes, vale? E que sexa unha xornada moi productiva. E disculpade porque, tuve que traer a Jaime, que non conciliación e igualdade para todo o mundo, así que tamén para os políticos. Pois moitas gracias. Jaime, pórtase ben. É un santo. E como non é de pantallas, está con Papá no colo todo o día. E nada máis, vale, gracias e disculpade. Nada. Veña.